a comenzar, sabedes que hoxe vimos de loito, imos deixar de poñerlle a sonrisa, poñernos un pouco serio, porque estamos moi tristes, porque hai que despedir a Don Carnal, porque hoxe o enterro a incineración do Meco ou da Sardiña, e moitas vilas están xa a estas horas chorando o Meco, a Sardiña. Imos comprobar como está o ambiente funerario polas horas de Viveiro. Polas rúas de Viveiro. Hola. Sí, polas rúas de Viveiro, aquí estamos, efectivamente, Loli. Pois, temos un ambiente funerario casi decir de luxo, porque se vedes aquí as miñas costas están todas as autoridades civiles e militares do Entroido, autoridades así daquela maneira, vestidos de punta en blanco, iso sí, de loito riguroso, para despedir o Entroido. E eu non sei se os vedes, pero moi tristes tampouco parecen. O que non sei é onde teñen metido o defunto, pero casi lle preguntamos a que foi durante moitos anos alcalde do Entroido. Paco, chao, bo día. Bo día. Onde vai o defunto? Ahora, es que oigo mal, Diga, que onde está o difunto? Bueno, o difunto está na Plaza de Erva, donde se están recollendo todas firmas de no Cadaleito e todo eso, que vais a enterrar a partir das 8 da tarde. Vale, pois despois verémoslo, despois na seguinte conexión estaremos co difunto. E digo eu, aquí están todas as autoridades civiles e militares. É religiosas, o que pasa é que casualmente a religiosa nos falta, porque nos enfermou. Pero bueno, isto é a parodia auténtica da Concellería de Viveiro de ver nas procesións de Semana Santa en outros actos e en outros eventos. Entonces vos fixestes a vosso propio cortexo fúnebre, non? O noso, isto xa levamos por datas de, como mínimo, desde 40 anos, non? Bueno, cambiando personaxes, porque uns vai xa noutro mundo, non me comprendo. Vexo por aí condeses, embaixadores, a alcaldesa, que xa cambiaste des alcalde a alcaldesa. Claro, a actual é unha alcaldesa, que é María Loureiro, entón se ten que ir en representación aquí, Inés Golpe. Pois nada, deixamos vos que empezades ahora percorrido, vémonos despois na praza. Hasta a plaza. Aí vamos. En donde a alcaldesa vai dicir unhas verbas, vai botar unhas verbas de cara ao público que está ali. Claro. Moi ben, pois hasta despois, que xa non vos escoito, rapaces, vémonos máis tarde. Veña, ata logo do estandarte que vai pillando a xente que pode polo camiño, pois para que acompañe tamén neste velorio, que non están tristes, pero a procesión lévase por dentro, como digo. Subíamos, a Viveiro. Ai, Facundo, que tengo que volver a outro mundo, Facundo, tan grande como tía. Unha penuria moi grande, acompañádenos. Ai, Dios mío. Esperade, que Iria creo que nos escoita. Iria, a ver, veña, ti dalle para adiante. Hola, Loli, que tiñades? Dalle para adiante. A ver, aquí a historia que o levamos a pena con algo máis de dignidade, porque estamos entre autoridades, entre xente de calidad. Non sei a xenteña que tedes vos aí, pero nós temos xente de calidad, autoridades civiles, militares e religiosas, que a religiosa non puido vir porque hoxe está un pouquichiño acatarrado, pero xa vedes, temos por aí unha condesa, temos embaixadores, temos a alcaldesa, temos o xefe dunha policía así medio exipcia que ven con un sombrero salacot. Estamos aquí, pois eso, gardando o loito, pero gardando un loito moi digno, porque aquí somos todos autoridades. Mira, usted que de medallas trae. Imagínate. ¿De dónde sacó semejante medallería? Ay, hija mía, me las dieron a lo largo de mi vida. Mira todo lo que merecí. Esto es tremendo, ¿eh? Pues sí, pero vides todos de punta en blanco. Pues claro, vamos de entierro. De punta en negro. Y a los entierros se llevan... Enterro de calidad. Por supuesto. Sí, de punta en negro, corríximo, certo, é que vamos del loito. Eu quería falar coa condesa, porque non teño moitos días aquí moita oportunidade de falar con a condesa. Condesa Paraño, non? Sí. Bueno, e que tal se está portando esta xentiña? Moi ben, moi ben. Pasámoslo moi ben. Levades xa un bo anaco de troula, non? Que levades xa un bo anaco de troula. Sí. Todo o día. Porque ainda queda un enterro pola noite. É noite, sí. Ás 9 da noite. Moi ben, pois vamos a ver que é o que vai a pasar aquí pola noite. Don Paco, outra vez. Que digo eu, a partir das 9 xa é o que é o entierro propio da Sardiña. Entierro propio da Sardiña, que será saldado en procesión por las rúas de noso Viveiro Antigo. Chegaremos á Plaza Maior e que marase a Sardiña. E a xente que vai no enterro da Sardiña, que en Viveiro van todos
con sabas blancas. Sabas blancas, porque isto data de fai moitos anos, pero moitísimos anos, igual do 1100, cando aquí Doña Urraca veu pasar unhas vacacións ao seu pazo aquí. Entonces eu a charangada que había aquí a base de gaitas, bombos, etcétera, baixou por seu séquito e colleron o que tiñan a mao, que eran unhas sábanas de liño e baixaron. Entonces empezaron a trolear aquí e creemos que a partir de eso foi o da Sábana Blanca, que tamén é luto nos países orientales, é luto. Moi ben, pois vou a seguir falando entón coas autoridades que temos por aí. Bueno, si queres falar con alguén máis, teso aquí tamén a Picasso, que podes falar con él. Oye, Venga usted por aquí, caballero. De que usted logo quen ven sendo? Eu son o concejal de Seguridade Ciudadana, pero os municipales ven ver por onde andan aí, con toda a marcha. Pero somos concejales así de pegade, Claro, do Antroido sempre. Pero hai que estar así con toda a dignidade que require o cargo, non? Sí, para subir un poquinho... non ves? Oiga, señor Víctor. Señor Víctor, por favor. Por aquí. de Seguridade Ciudadana. Que digo eu, que tal se porta esta xente? Que usted terá que poñer un pouco de orden. Bueno, pues mira, para eso teño aí un número. Venga aquí. Este estuvo destinado en Egipto, por aí, polo sombreiro, non? No, mira, yo te voy a contar, é que a xente nova non sabedes. Fai 40 anos usábanse salacós, salacós na municipal. Fíjate, que o que asociamos os exploradores. Eran cosas de tempos de Franco, xa se ve o escudo, ademais que é un escudo franquista. Naquele entón, pois as municipales usaban todos en todas as cidades, debía ser cousas de Franco. Cousas de... Daqueles tempos. Dos tercios do norte de África. Sí, porque estuvo destinado, entonces no estaba que aró ao señor Franco. Bueno, moitas gracias a todos, rapaces, pasado moi ben, celebrade como se merece esta despedida de Antroido. Xa vedes que aquí moita pena non teñen, non como a xentiña esa que tedes en plató, porque aquí gardase un loito digno, serio e riguroso. A partir das 9 en Viveiro, xa o enterro propiamente da sardiña, pero aí teñes que dar o sábado un pouquinho de trola, enterran un Antroido así, daquela maneira. Ata mañá. Veña, gracias, Siria, de punto en negro en Viveiro.